Un paso adiante e outro atrás, Galiza. E a tea dos teus sonos non se move. A esperanza nos teus ollos se esperguiza. Aran os bois e chove. Un bruar de navíos moi lonxano che estrolla o sono mol como unha uva. Pro ti en vos despensaba. Eu escribo e non acostumo a explicar, tal, de feito non explico os poemas. A min gústame que cada un os perciba libremente e que lles aporte algo se é que lles aporta. Só vou explicar o primeiro e vades entender perfectamente por qué. Titúlase Os manchás, que tanto levamos falado xa hoxe aquí. Pareceume axeitado hoxe recitar este poema por unha cousa que eso que di Pastora, de que nada do que aconteceu na parroquia dos Vilares, nin Díaz Castro, foi por casualidade. E é que nos Manchás naceu a nai de Díaz Castro, como xa nos dixo antes Germán, dos Manchás é Germán Castro, que temos aquí o noso xornalista, e casualmente nos Manchás nacín eu. Entonces, penso que é apropiado neste momento. Vamos a nos Manchás. Atopeime no berce dos primeiros latexos, unha casa baleira de portas en vidreira, un ceo inmenso de verdes esquecidos, un río famento no pan do muiño. Onde van os pequenos brincando nos penedos, onde remoe a gallarda, onde o canto do carro. As pedras de sempre quedaron sen fala por camiños que non andan. Xa non soen as zocas da madriña nas lastras. Os manchás, ao pé do monte, agarda sin xente. Vou vos ler este outro que titulei A sega. Non é tempo de sega, e ao lonxe oise crabuñar na gadaña. Vanse pousando os días nos calcañares, e tan só un milagre volvería mentir ao que fala esta tinta. Van caíndo a modiño, como falopas desdebuxando o camiño. Non hai máis destiño que o que xa está escrito. Ai, a vida, ese lóstrego de noite a noite, efémera incandescencia na luzada dunha candea que latexa, pingueira a pingueira, ata que a noite pecha a converta en estrela. Non é tempo de sega, e non moi lonxe oise afiar a gadaña. Este, collino onte, leva escrito aí un par de meses ou así, e non atopei o número pa el, porque eu a min cos poemas eu escribo, nunca sei como sei de acabar, nin sei que títulos lles vou poñer. E veña ali tres ou catro veces, e digo, poesía. Non lle vamos chamar de outra maneira. Non podo lembrarme do nome verdadeiro das nubes e as ondas que me levaban a aquel país, que un día, nunha leda rebeldía, morei. Arrolada na música da choiva, deixo o temón en mans de todos os soños, sabendo que o invisíbel tamén existe e o que se sente non se debe de eludir, por ser a verdade espida que fica na ollada do silencio. Pel de lados. Son camiño gramado por rodeiras de carro, pel de laios entregados á lúa, e as pedras aí, mudas, termando de fume. Se os espazos non foran tal, abrigaríame no teu abrazo, neste intre mesmo en que unha vagoa de carencias esvárase ladeira, polos carreiros da auga, entre os recendos de outono..